Unha importante representación da canteira do fútbol español e internacional darase cita no mes de xuño en Ribadumia. O Concello prepárase para acoller no campo da Senra a cuarta edición da Copa Ribadumia Clae Viajes. Este é o torneo da casa, este é o torneo noso, o torneo que queremos que nos identifique. Eu recordo, Toño, cando Toño, Javier, Félix, que habíamos tido, non sei se está por aquí Luís naquele momento, pero cando naceu este torneo, tiñamos claro como nacía e a donde queríamos que chegara. A medida que van pasando os anos, este evento vai a ter un carácter especial e a parte é que define a Ribadumia. O torneo celebrarase nas fins de semana do 14 ao 16 para a categoría infantil e do 21 ao 23 para Benxamín. Participarán 35 e 52 equipos respectivamente, unha cifra récord chegados de diferentes puntos da xeografía. Eso implica un volumen de partidos e un volumen de partidos inmenso durante todo o fin de semana. Entonces, eu me atrevería a decir que ningún torneo de ámbito gallego alcanza estas cifras. Ribadumia durante esos dous fines de semana será o epicentro da actividade deportiva do fútbol base. O anfitrión Club Deportivo Ribadumia, Celta, Deportivo, Pabellón de Ourense, Ural ou Conxo Santiago encargaránse de representar o fútbol galego na cita. Xa de fora de Galicia chegarán conxuntos como o DAM Club de Fútbol de Barcelona, a Academia creada por David Villa en Madrid, o TSK Roces ou o Athletic Club Escola. A representación internacional correrá a cargo de equipos como o Porto ou o Braga de Portugal, o Fursan Hispania de Michel Salgado de Emiratos Árabes ou o Shelbourne de Irlanda. Estamos falando de que van a estar presentes aquí nestas instalacións equipos que representan a 12 autonomías españolas. Creo que quedan 4 autonomías por mandar equipos, ¿no? Non sei se haberá en toda España. Evidentemente en Galicia non hai ningún torneo que teña esta cantidad de equipos en ninguna das dúas categorías. Equipos modestos que destacaron moito na competición durante a pasada temporada se van a enfrentar a equipos moi representativos de gran renombre. Entonces, é unha ocasión, sobre todo vai para vos, infantiles e benxamís do Ribadumia tamén, é unha ocasión única de enfrentarvos a equipos que de outra forma probablemente non chegaríades a enfrentarvos nunca. Para os organizadores o torneo supón unha oportunidade para chegarse a gozar do deporte base de maior calidade. Tamén apuntan o importante pulo que a cita suporá para o turismo na contorna, atraendo a preto de 5.000 persoas. Se hai algún concello que trata de desestacionalizar, Ribadumia é o número 1. Que hai o turismo deportivo para nós é moi importante, nos axuda a situar Ribadumia no mapa. Estamos falando dun evento que no Concello é importante, na comarca é importante, na provincia é importante, en Galicia é importante, estamos conseguindo que en España sea importante. Nesta cuarta edición, a Copa Ribadumia Clae Viajes estará apadriñada polos populares Mozos de Arousa.